Señora Fernández. Gracias, presidente. Otra vez, bo día. Dende o Grupo Mixto, imos apoiar esta proposición non de lei para tratar de atoparnos solucións urgentes a este drama e a esta crise humanitaria. Volvo a repetir, como dixen no pleno anterior, que vivimos nunha globalización da indiferencia, ¿no? E é curioso como estes días que estamos a falar do escándalo dos papéis de Panamá, vemos que o capital, para o capital non hai fronteiras, mas sí hai fronteiras para aquelas correntes de seres humanos que buscan refuxo. O noso rexeitamento o acordo con Turquía, onde vemos que Europa sí se moviliza para devolver as persoas refuxiadas a Turquía e activar as reubicacións directamente dentro do territorio turco, no que o noso país tamén apoia, non? A Unión Europea e os Estados que integran son os responsables de acordar a expulsión de persoas. Foron incapaces de articular vías seguras para as persoas refuxiadas e migrantes, de non ter cumprido o compromiso de reasentamento ou reubicación adquirido, o cumprimento dos convenios internacionais e directivas e regulamentos europeos en materia de refuxo e asilo, o respeto aos dereitos humanos nas fronteiras e garantía de protección ás persoas, especialmente ás nenas e nenos e aqueles colectivos máis vulnerables. Está demostrado que o peche das fronteiras non só impide o paso da xente, senón é causa directa de mortes, desaparicións no Mediterráneo e alimenta as mafias, aumenta a vulnerabilidade. E agora tamén nos enteramos por acontecementos que ocurren en Bulgaria, onde hai grupos que se denominan patrullas de voluntarios que operan na fronteira, fenómeno recente que nun primeiro momento foi alentado polo primeiro ministro do país e pola policía de fronteiras. Preséntanse como caza de inmigrantes, e isto do que estou a falar non é un xogo, é a cruel realidade. Primeiro miraron para outro lado mentras afogaban por miles no mar, despois se xuntaron dentro dun valado, despois lle dispararon o querer cruzalo e agora os gasean. As agresións sufridas o pasado domingo no campamento erguido aos pés da fronteira entre Grecia e Macedonia das persoas en busca de refuxo polas forzas militares macedonias. Isto é un escándalo. De feito, foi denunciado por ACNUR, ¿no?, que é a axencia da ONU, e criticando o uso de gases lacrimóxenos contra as víctimas máis vulnerables, que son as nenas e os nenos, e pelotas de goma, onde se resistaron 300 feridos. E a ONGs, que son a resposta das EIVAS a responsabilidades que deberían ter todas as administracións e todos os estados que non cumpren, se van marchando paulatinamente. E ironías da vida, non? Nestes momentos está chegando axuda humanitaria con produtos básicos e alimentos de primeira necesidade que non se poden repartir a todo este grupo de refuxiados porque non hai logística para facer tal reparto. Mas aquí no Estado español, como xa dixemos outras veces, tamén pasan cousas. Parece que as administracións e os medios de comunicación non están enterados ou non se queren enterar, pero no propio Estado, como por exemplo na capital, hai persoas refuxiadas, inda que non teñen este estatus. No ano 2015, donde houbo 14.600 solicitudes de asilo, a pesar das vergoñentas cifras que coñecemos, non se fixo nada. E dende outono pasado, foron miles de persoas que pasaron polas estacións de Madrid, intentando facerse camiño e buscando sair cara ao norte de Europa. Moitas desta xente intentaron quedarse e outras incluso volveron. Aquí vemos, como dixen anteriormente, que só se está facendo cargo das primeiras, digamos, do primeiro auxilio a ONG, cando serían a propia administración do Estado que debería facer este tipo de traballo. E agora sí, claro, falamos do escándalo que presentan, non, as vallas e a situación extrema do outro lado do Mediterráneo, e non falamos do que acontece na fronteira sur. O sistema de acollida é escaso, insuficiente e ineficiente en prazos e o logro de obxectivo, a inserción e integración social. Son moitas as familias que teñen dificultades tremendas para acceder a unha vivenda e un traballo que lles garantice, polo menos, un xeito de sair adiante no Estado español. A axuda a estas persoas non se realiza e non se fai
o único que se fai a veces o que están facendo agora mesmo con aquela xente que está no confinada en Grecia e en Turquía, ¿no? Que axuda a primeira axuda humanitaria. A refuxadas e refuxados en segunda fase que precisan apoio continuado no tempo, axuda para poder labrar un futuro aquí, máis alá de centros de atención para persoas refuxadas ou en situacións de caridade. Entón, entendemos que a proposta que nos fai chegar hoxe o BNG é unha medida moi urxente. Moitas grazas.